Bueno, pues nada, boa noite, xa que estamos todos, empezamos a sesión. Primeiro punto do orden do día, conta xeral da entidade local do Concello de Toro, correspondente ao exercicio 2024, aprobación. O señor secretario dará-nos conta da proposta. A conta xeral foi dictaminada na comisión do 15 de xullo, publicouse no boletín oficial da provincia de 24 de xullo. Non hubo alegacións nin reparos a mesma, e o último paso antes de remitila ao Consello de Contas, antes do 15 de outubro, como establece a lei, someter a conta xeral a aprobación. Alguna intervención en relación con isto? Non, a ver, simplemente que cito corresponde ao goberno anterior, non, entón, pois, creo que é unha cuestión máis ben técnica. Eu unha dúbida que tengo, unha pregunta, máis que unha dúbida, unha pregunta respecto a unha partida que apreciase de acreedores por aprecios de bengadas de 92.000 euros, non sei se fai referencia a esa factura que se debe a Tastambre ou non. Sí. E esa factura, unha pregunta, non sei se corresponde agora, vaise pagar ou que previsión ten un novo goberno? O anterior goberno municipal, pois, adquiriu un compromiso con Espina e Delfín para facer frente a ese tipo a esa factura. A nós personalmente non é un sistema que máis nos gustaba, preferíamos pagar directamente a Tastambre se realmente había que pagar, pero bueno, hai ese compromiso adquirido, nos vamos a respetalo sempre que se manteñan os importes, que non haxa unha doble facturación. E ademais, tamén no seu momento estudiaremos tamén con Espina, e dado que esa agua que se está dando, dáselle bombeada e depurada, pois a maneira en que Espina compensará ao Concello pois por esa doble, digamos, por ese doble precio do tema. E neso facemos en relación tamén un pouco que decimos, adquirir un compromiso para, a ver, falaremos no próximo pleno dese tema con calma, pero a ver, despois hai que traerla, hai que meterlo no suplemento de crédito e hai que traerlo un reconocimiento extrajudicial, me parece. É así, non? Habrá que traer un reconocimiento extrajudicial, pero bueno, a ver, a intención do goberno é si aprobar, o sea, pagar eso, porque, a ver, podemoslo retorcer o que queramos, pero ese é un servicio que se prestou, estará un suministro que se fixo, e creemos que non ten sentido seguir dilatando este tema. E está así tamén todavía comprando agua, bueno, estes días non, por suerte, a esta empresa a que provocou ese tema, e eu digo, ao final, por non complicar máis o tema, pois vamos a seguir co compromiso que adquiriu o goberno anterior. E unha cuestión respecto do saldo, que aparece nas contas, non, segunda conta está xeral, aparece que hai na conta do Sabadell 2,5 millóns, bueno, era esa data, non? E 61.000 en a banca, entón eu pregunto se o novo goberno vai a seguir a conta aberta no Sabadell ou ten previsto algún cambio? A ver, e é un tema que todavía estamos, pero bueno, a ver, anticipo. A intención que temos é, desde logo, de retornar a maioría dos cartos para aquí, para a conta de a banca. Pero non tampouco, a ver, non así non simplemente por desfacer unha operación anterior. A conta do Sabadell está aberta e, a ver, simplemente traer a banca, se non nos mellora as condicións, pois tampouco non nos parece lógico. Vamos a tratar de que a banca nos mellora as condicións. Se a banca non nos mellorara as condicións, sacaríamoslo a procedimento de roto, o depósito de fondos. É o compromiso que tiñamos cando estábamos na oposición e mantendrémoslo ahora. Se ahora mismo, como non se trata de aperturar unha cuenta nova, que xa están abertas as dúas, pois se a banca nos fai unha oferta que mellora as condicións do Sabadell, lógicamente sería un movimento traspasar o saldo da conta do Sabadell á banca. E vamos a deixar aberta a conta do Sabadell por unha cousa, porque hai unha pasarela aí de pagos de precios públicos e tal, que está funcionando, parece ser correctamente, e tampouco ten sentido desfacerse dela. Mantendremos un saldo, por suposto, moito máis baixo aí no tema. A cuenta de referencia do Concello vai a ser a da banca, está claro, como había sido hasta antes da apertura do Sabadell, pero bueno, queremos tamén que a banca se comprometa un pouquinho co Concello e diga, oye, pues vamos a mellorar un pouquinho as condicións económicas que demos. Se non for así, probablemente a principio de ano sacaremos a concurso o depósito de fondos municipales e faremos un pliego e aquela entidade que faga a mellor oferta pois levará o depósito de fondos. Nada máis.
Votamos entonces a aprobación da conta. Votos a favor? Por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que sería a designación de representantes municipales en institucións, organismos e órganos municipales. Danos conta que é o señor secretario. Bueno, o nomeamento do de goberno, digamos, de alcaldía e corresponde nomear os membros nos órganos institucións donde ten representación. Entonces a proposta é designar como representante do Consello Escolar como titular a Rebeca María Codesido Barreiro, de suplente Isolino Suárez Millán, do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, a titular é Rebeca María Codesido Barreiro, e suplente María del Carmen Carreira Tojo. No GDR Ulla Tambre Mandeo, titular o alcalde Jesús José Rebredo González e suplente Alfredo Souto Castelo, e na Fundación de Refugios de Animais de Bando, pois o mismo, titular Jesús José Rebredo González e suplente Alfredo Souto Castelo. Unha vez se produzco o acordo, habrá que darlle traslado a cada un dos organismos para que tomen coñecemento dos novos nomeamentos. Bien, alguna... Por nosa parte non temos nada que valorar ao respecto. Perfecto. Esperemos. Votos a favor desta proposta? E 6 a favor e 5 abstencións. Seguinte punto do orden do día, composición das comisións informativas. Bueno, despois da creación da composición da comisión informativa que se modificou últimamente, na que se decidiu que os 11 concelleiros formaran parte de todas as comisións. Bueno, sigue habendo as mismas tres que había, establecer a composición das tres que había hasta este momento, que era de Facenda Especial de Contas, con presidente María del Carmen Carreira Tojo, con 4 representantes do PP, 3 de Movimento Veciñal por Touro, un de Partido Galego, un de BNG e o concelleiro non adscrito. Na Comisión de Obras, o presidente será Alfredo Souto Castelo, con 4 representantes do PP, 3 de Movimento Veciñal por Touro, un de Partido Galego, un de BNG e un concelleiro non adscrito. En a de Asuntos Xerais, a presidenta será Isolina Suárez Millán, aí había unha erro na proposta, son 4 representantes do PP, 3 do Movimento Veciñal por Touro, un Partido Galego, un BNG e un concelleiro non adscrito. Bueno, en segundo lugar, crear a Comisión de Medio Ambiente, na que se dictaminarán os asuntos relacionados co medio ambiente e o medio rural, especificamente os relacionados cos terrenos da antiga mina e co novo proxecto da mina, que presidiría Darío Rei Suárez, estaría composta cos 5 representantes do PP, 3 de Movimento Veciñal por Touro, un de Partido Galego e un de BNG. Alguna intervención neste sentido? Sí, nós non estamos de acordo co punto segundo, que é a creación desa nova Comisión de Medio Ambiente, porque, bueno, calquera asunto que se poida tratar aí poderíase tratar na comisión que xa existe de Asuntos Xerais, co cal, pois, crear unha nova comisión, o único que fai é engadir un enredo administrativo máis, sen máis carga burocrática. Asimismo, nestes 2 anos que levamos de legislatura, o que ten demostrado esta corporación é que as comisións veñen servindo absolutamente para nada. Co cal, pois, crear unha comisión máis é unha redundancia con maior enredo administrativo. Por tanto, votamos en contra a cuestión, a non ser que decidan eliminar suprimir da proposta ese punto, co cal estaríamos a favor. No, a ver, nós non temos ningún convite que se crea unha comisión máis, é certo o que acaba de decir o Roberto, efectivamente apenas se convocan e teñen pouca utilidade, pero posiblemente o mellor nós creemos que ten lógica, máis alá de por que naceu, eso sería outro debate, pero deixando de lado ese debate, vindo o problema que temos aí, creo que non está de máis tela, e non estaría de máis tamén precisamente que en algún momento sí que tuveran algo de utilidade. Entón, non temos ningún comento, vamos a votar a favor de que se cree, por suposto, das outras que xa eran as que había, e desta tamén. Alguna intervención máis? A ver, o feito de crear unha comisión máis sería o mismo. Se
si mantuveron a Comisión de Asuntos Varios, meter os asuntos específicos desta comisión aí, a efectos de coste económico sería o mismo, porque habría que facer a mesma convocatoria. O sea, chámase Asuntos Varios ou chámase Medio Ambiente. A creación desta comisión é fruto dun pacto de gobierno coñecido que temos entre o concelleiro Darío Rey e o Grupo Popular, e ese é o motivo do tema. En canto ao tema do funcionamento durante os 2 primeiros anos da legislatura das comisións informativas, bueno, pues tamén ten moito que ver ca filosofía do anterior gobierno. A ver, as comisións informativas debería ser un lugar de debate, de propostas de ideas, de aportación de sugerencias, sempre cando se lles dé a oportunidade aos grupos de que efectivamente se teñan en cuenta. A nosa pretensión é iso. Concretamente, esa Comisión de Medio Ambiente, especificamente esa, creemos que vai a servir para conciliar propuestas, para contrastar un tema delicado, que sabemos todos que é o medio ambiente, particularmente a problemática dos terrenos da mina e do novo proxecto da mina. Entón, o obxecto fundamental desa comisión é iso, precisamente, fomentar ese debate, escoitar os grupos, crear unha mesa onde poden surgir propuestas consensuadas, así pode ser, e esa é a finalidade específica. Por eso creamos esta comisión específica que especificamente nos seus cometidos fijamos o tema tal, de acabar ca máis cousas e bueno, e tamén está un pouquinho, a ver, a creación das comisións está un pouquinho vinculada tamén que despois veremos máis adiante, na delegación de competencias da alcaldía. O sea, temos unha delegación de competencias, neste caso concreto, específicas a favor tamén do Concelleiro de Río Rei, de temas de medio ambiente, aparte de outras cousas, e entón consideramos que a persona, o concelleiro que ten a delegación, debe tamén liderar esta comisión. Ese é o motivo fundamental da creación e da separación. Alguna? Non? Bien, sometemos a votación entonces o asunto. Votos a favor? En contra? 7 a favor, 4 en contra. Exacto. Sí. Pasamos á parte de control. Non, falta eso. Faltanos. Sí, o réxime de indemnizacións e asistencias das persoas integrantes da corporación local. Non teño aquí a proposta, pero bueno, sei o contido. Non, e aí tampouco, olvidei de meter aí, vale. Pero bueno, o réxime de indemnizacións que se establecen é o relativo a asistencias aos órganos colexiados, tanto a pleno como a Xunta de Goberno como a comisións informativas, onde se establece, bueno, non se modifica o que establece as bases de ejecución do orzamento 2022, que establecen 150 euros por asistencia, e non hai dedicacións, nin parciais nin exclusivas, e logo que as indemnizacións por kilometraxe son as que se establecen pola legislación vixente. Bien, alguna intervención? Sí, estamos de acordo ca proposta e é interesante o punto terceiro da proposta que di que se establece pois unha retribución para o alcalde en funcións por unha dedicación parcial de 5 horas diarias, é dicir, 25 horas semanais, de 2.200 euros. Estamos de acordo con resto e con esta retribución. Recordar que entra esta proposta, que o goberno do PP votou en contra da proposta salarial do alcalde do movemento veciñal, cando a proposta do alcalde retributiva do alcalde do movemento veciñal eran 2.160 euros por unha dedicación parcial mínima de 30 horas a semana. E repito, o actual propoñente, o actual alcalde e o seu grupo votaron en contra desa proposta. E, sin embargo, agora propoñen para unha dedicación por alcalde en funcións de 25 horas a semana 2.200 euros. Estamos de acordo con ela. Alguna intervención máis? Non, estamos de acordo porque que se manteñen as mesmas, máis alá do susto que levamos inicialmente que a proposta non de que se falaba desas Problema do COVID. Desas, bueno, pero bueno, superado ese susto que evidentemente non tiña ninguna lógica, pois, bueno, non temos máis que engadir, vense mantendo as mesmas
dietas por asistencias que había, que levamos moitos anos con elas e, por tanto, mantelas normal. ¿Algún outra intervención? Con respecto ao que dice o portavoz de Movimento Vecinal, efectivamente, a ver, traemos este asunto a pleno, porque realmente na pasada legislatura non se chegaron a aprobar as indemnizacións por asistencias. E tirouse de que existía o presupuesto prorrogado, que nas bases do presupuesto, efectivamente, figuraban esas indemnizacións de 150, pero non se tomou un acordo expreso e parecíanos correcto que esta nova corporación, a subsida das eleccións de 23, pues, tomase ese acordo. Con respecto á retribución do alcalde en funcións, e literalmente foi copiar o que tiñamos tamén nas bases do presupuesto. O sea, ese é o que figuraba xa anteriormente e ese é o motivo. Hai que ter en cuenta tampouco que non se trata dunha retribución periódica anual, trátase dunha retribución puntual, sean 2.200 euros ao mes, 80 euros día, pero é un tema puntual que tampouco podemos considerar un exceso retributivo ese tema. E, por lo tanto, parecenos correcta o tema e por eso tenemos esa proposta. Alguna cousa? Agradezolle que non é un exceso retributivo 2.200 euros e votase en contra nos seus días de 2.180. Nada máis. Para precisar. O problema polo que o Grupo Municipal Popular, entre outros, votou en contra da retribución do señor alcalde anterior, eu creo que está clarísimo, é evidente. Vostede empeñouse en fijar o sueldo sin negociar con nadie, sin limitarse a falar con nadie. E, por certo, non é hoxe o día, pero traeremos en algún momento a sentencia esa famosa que temos aí e que, por certo, gustaríamos recurrir vostede esa sentencia. Sí. Perfecto, para saber si é definitivo ou non. E, entón, o motivo de votar en contra daquel sueldo non era a cantidad, era que vostede nos quixo impoñer a súa voluntad, pero xa non os dou ao Grupo PP, a todo o resto da corporación, non dou a máis mínima opción a negociar, nin a máis mínima opción. Entón, lóxicamente, se é ultrágala, pois decimos non. Dixemos non, en ese momento, volveríamos a decir hoxe. O sea, teño clarísimo. Se vostede, que estaba nunha situación de minoría, non tiña maioría no pleno da corporación, quería aprobar un sueldo, o mínimo que tiña que haber feito, sentarse a negociar con grupos políticos, decir, oye, pois mira, eu considero que esta proposta é razonable, e nós daríamos a nosa opinión. E xa dixemos no seu momento que nunca estuvemos en contra de co alcalde Coras. Pero sí, o que estamos en contra de co alcalde, nunha situación de minoría, nos quixese impoñer un sueldo simplemente pola súa santa voluntad. Xa vimos despois as argucias que utilizou para aprobalo, non? E entonces quedou tamén, esperemos que definitivamente en evidencia, a ver se confirma esa sentencia para que se vexa realmente a sin razón que tiña vostede nese momento. E ese é o motivo. E algunha cousa? Votos a favor da proposta? Por unanimidade. Bien, pasamos á parte de control. Damos razón. Os decretos de organización son os 4 de 1 de setembro, o decreto de nomeamentos de tenentes de alcalde, nomeando como primeira tenente de alcalde a Rebeca María Codesido Barreiro, como segundo Alfredo Souto Castelo e como terceira a Isolina Suárez Millán, sustituindo esta alcaldía nas totalidades das funcións e pola seu orden de nomeamento nos casos de ausencia determinado impedimento, e o citado acordo publicarase na boletín oficial o decreto, da boletín oficial. Un segundo decreto é das áreas de goberno e concellerías delegadas, donde se establecen 5 áreas de goberno, por un lado a de Servicios Sociais, Muller e Igualdade, delegada na primeira tenente de alcalde Rebeca María Codesido Barreiro, a área de goberno de obras, delegada en Alfredo Souto Castelo, segundo tenente de alcalde, a área de goberno, cultura, deportes e turismo en Isolina Suárez Millán, terceira tenente de alcalde, a área de goberno de Facenda, Contas e Desenvolvemento Local en María del Carmen Carreira Tojo, e a área de Medio Ambiente, Patrimonio e Camiño de Santiago en Darío Rei Suárez. Estas competencias, inclúen a Facultade de Dirección e Planificación, pero non a resolución dos actos administrativos que lle corresponden en todo caso ao señor alcalde, e nada, teñen que ser aceptadas por parte dos concelleiros e tácitamente, se non procede de 3 días hábiles, non houberan manifestado ou rexeitado a delegación.
procedeuse a notificar a cada un deles e publicarase no boletín oficial da provincia. E despois está o nomeamento de membros da Xunta de Goberno Local, que está integrada polo alcalde presidente Jesús José Rebodo González, pola primeira tenente de alcalde Rebeca María Codesí de Barreiro, e o segundo tenente de alcalde, Alfredo Souto Castelo, e o terceira tenente de alcalde Isolino Suárez de Millán, establecéndose sesión ordinaria cada 15 días os martes da segunda e cuarta semana de cada mes ás 14 horas. Sen prexuízo de dita periodicidade, o alcalde poderá modificar o día e a hora de realización das sesións, así como suspendelas pola coincidencia con períodos festivos e propoñer ou avanzar a súa realización dentro da mesma semana ou inmediatamente posterior, cando o día da realización sexa inhábil ou concorran circunstancias especiais. Dase conto pleno e publicase no boletín correspondente. E, por último, o cuarto é a delegación de competencias da alcaldía na Xunta de Goberno Local, delega as funcións establecidas na Lei 785 as seguintes: a contratación e concesión de toda clase de obras, servizos, suministros de todos os límites de competencias do alcalde, é dicir, en materia de contratación. En materia de gastos, a aprobación e autorización a disposición dos gastos de competencia da súa competencia, excepto haberes e retribucións de nóminas de persoal de municipal de toda clase, os gastos derivados das cotizacións de seguridade social, os intereses e amortización de préstamos, gastos por xestións de recibos e comisións bancarias e os derivados de publicación de anuncios de boletín oficiais, taxas administrativas e multas e sancións. Por outro lado, a aprobación e recoñecemento e liquidación de obrigas de todos os supostos en que se autorización e compromiso do gasto fora da Xunta de Goberno Local, acordos relativos á concesión de subvención dentro dos créditos orzamentarios a tal fin destinados, os relativos aos recoñecementos de trienios dos empregados municipais, en materia de ingresos, a aprobación de padróns, matrículas, listas cobratorias de impostos municipais, taxas e precios públicos, a aprobación de liquidacións de ingresos directos derivados de licencias e autorizacións delegadas na Xunta de Goberno, o outorgamento das licenzas urbanísticas, así como as conexións á rede de sumidores municipais, a aprobación de oferta de emprego público e de cadro de persoal, oferta de emprego público de acordo co orzamento e cadro de persoal aprobado polo Pleno. As aprobacións dos instrumentos de planeamento e de desenvolvemento do planeamento xeral non expresamente atribuídos ao Pleno, así como os instrumentos de xestión urbanística dos proxectos de urbanización, os proxectos de obras e servicios cando sexa competente para a súa contratación, o exercicio de accións xudiciais e administrativas e a defensa do Concello nas materias de competencia da alcaldía e a adquisicións de ben e dereito dentro dos límites establecidos a disposición adicional segunda da Lei de Contratos do Sector Público. Igual que os outros, este decreto será publicado no boletín oficial da provincia. Podo facer unha... Todo eso, sí. A ver, respecto ao punto 7 da Comisión do Goberno, da creación da Xunta do Goberno, nós estamos de acordo con que se cree, ainda que sabemos que non é obligatorio nos concellos de menos de 5.000 habitantes, pero só dixemos sempre que nos parecía que é un organismo que é necesario. O que non estamos tanto de acordo é coa periodicidade das convocatorias, de unha cada 15 días. Nós xa no anterior mandato, cando empezou este mandato, só propuxemos unha por mes, que creemos que é suficiente, porque sempre se pode facer unha extraordinaria se é necesario. Entón, non sei se podo facer unha emenda así de lluvia poco voz, para sustituir o que é, en vez de todo, estamos de acordo con todo o demais, pero en vez de unha cada 15 días, unha cada mes. A ver, a proposta é unha transcripción literal do ROF, do Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, que dice que a Comisión de Gobierno, se se crea, celebrará a sesión cada 15 días. Dice así literal o reglamento. E, efectivamente, foi certo que na Constitución, con motivo da Constitución do inicio da legislatura, votamos a favor de unha sesión a mes. Parécenos moito máis lógico ter dúas ordinarias que estar facendo a ficción de que temos unha ordinaria máis dúas extraordinarias cada mes. Porque é a práctica que se vai facendo. Incluso en algún mes chegamos a ter 4. E, bien, creo que nos parece moito máis lógico. Non sei se hubo un mes, nos 2 anos da legislatura, que só hubo unha comisión. Creo que hubo un mes de xaneiro que sí, que só hubo unha comisión. Pero nos demais, demuestra a práctica demuestra que mínimo 2 e casi sempre 3. Si por encima nos encontramos con que o reglamento ROF dice que a comisión celebrará cada 15 días comisións, creo que é
é evidente a proposta. É dicir, é un pouco de coherencia, foi o que propusemos daquela, foi o que se votou daquela e non vemos motivos para cambiar. Pero que digo, en contra da práctica, en contra do reglamento. O sea, todos vamos a normalizar o que é normal. Si o normal é que se celebren 2, 3, non ten sentido que ahora fixemos unha ordinaria cando sabemos todos que non vamos a cumplir eso. O sea, non sei se isto se pode levar a votación ou non aquí. Non se pode hablar de un comentario que dá aí, non pasa nada. Mira. Bueno, pois non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Vale? Boa tarde, moito a todos. Boa tarde.